outro día non, que outro día? Onte quixemos facer un experimento, un truco, un reto con Xurxo Carreño e saleunos mal como a sempre porque non temos nin idea de nada. Por que? Porque non somos el hormiguero, entón non temos nin idea de nada. Pero, sin embargo, encontramos a un profesor, mirad a noticia, un profesor de... Que é profesor? De teología, claro, un profesor, Tino, que dice, eu pago por ensinar. Dixo, este é o noso. Este é o noso, alguén que nos enseñe e que nos pague. E está hoxe, ou aquí, para enseñarnos como se fai o que queríamos facer onte. Así que, un aplauso grande para o profesor Tino Álvarez. Está. Un aplauso ao maestro, sí, señor. Ahora, en serio, gustoume moito o titular, que tú pagarías por ensinar. Bueno, os titulares normalmente son un pouco exagerados. Bueno, pero eso son titulares, claro. Si teño uns alumnos vos, a verdade é que... Pero ahora estás enseñando ou estás retirado? Sí, non, sigo ensinando, sí. Mira o que nos pasou onte. Mira, vamos a poñer as imaxes, mira. Abre un poquinho. Chamamos a Xurxo Carreño e mira o que pasou. Mira o que pasou. Propuxémoslle un reto que era con unha pataca e cun limón, unha punta na pataca, unha punta no limón, que dera corriente a unha bombilla. Quitade o audio, por favor, para que poda explicar luego. E non fomos capaces. E mira que nos vimos en internet, entonces puñen un cable nunha pataca, un cable nun limón, e eso encendía unha bombilla. Nada. Eso é un truco, porque eso é imposible. Estásme dicindo que en internet hai cousas de mentira? Pois sí. Neste caso, pois claramente é un truco, dado que pero na teoría podía ser posible, na teoría. Na teoría tampouco, nin en teoría, nin nada. Estamos jodidos, se na teoría funciona. Vale, e entón por que me trouxeche todo isto? Entón, porque, bueno, pois, en principio, pois unha bombilla ten moitos LEDs. Simplemente, pois, para encender un só LED, necesitamos, pois aquí trouxen, pois, 2 patacas e 3 limóns. É barato. Ao precio que está a luz. Efectivamente. Eu se encendo un LED con 2 patacas e 3 limóns, claro. Outra cousa non haberá en Galicia, pero patacas e limóns. Así é. E vamos a encender unha bombilla con isto? Pois vamos a encender un LED. Unha bombilla está feita de varios LEDs. Cantos LEDs leva unha bombilla? Pois pode levar 50, 100, bueno, pois falta 50 kilos de patacas e 20 kilos de limóns. Tens razón. Así, efectivamente. Pero é así, con cantidad? Sí. Bueno, está un LED. Entón, con isto, pois vamos a acender, pois vamos a precisar, diríamos, estas patacas. A ver, prova a ver. Estos que hai aquí tamén son LEDs? Esos son LEDs, efectivamente. Xa os temos aí listos. Non sei se dará luz suficiente. Bueno, hombre, pues, como dices ti, pois temos moitas patacas de Galicia. Aquí non hai truco ni nada. Aquí o que hai son cables, patacas... espera, hai unhas moedas. Sí, efectivamente. Por que? Aí temos. En toda pila precisa 3 componentes, como mínimo. 2 electrodos e un electrolito. Polo tanto, neste caso, pois tamén temos en cada un dos limóns e das patacas temos pois un clavo de aceiro, pero galvanizado. Por lo tanto, está recoberto de que? De zinc. Entón, necesitamos zinc e, por outra banda, necesitamos cobre. Isto vai entrar no examen, todo isto? Hombre, claro, por suposto. Despois vou a facer un exame aquí a todos que están aquí presentes. O sea, leva unha punta cun clavo de zinc e a moeda, por outro. E logo a moeda. A moeda, pois, de 5 céntimos, por exemplo, que ten cobre, é unha aliaxe de cobre e outros metais, pero, sobre todo, necesitamos zinc e cobre. Vale. Con eso, pois, conseguimos... O sea, patacas, limón, zinc e cobre. O sea, unha punta e unha moneda. Aí está, en calquer sitio e tal, pois podemos encontrarnos por aí, pois sempre algunha moneda e algún... Eu ainda dudo que di a luz, pero bueno, confío. Bueno, hombre, pois vamos a probar. Eso sí, con un sol non chega. Un sol proporciona aproximadamente uns 0,8 voltios, entón precisamos, pois, estos 5 que puxen aquí. Porque, además, están colocados en serie. E por que están colocados en serie? Hombre, porque as pilas, por exemplo, esta é unha pila de petaca, que todo o mundo coñecedes, bueno, pois esta pila, pois, a su vez está feita de 3 pilas, que máis ou menos todos coñecedes tamén, que son as pilas cilíndricas. Entón,
estas pilas, é dicir, está feita de... Están conectadas en serie. Claro, están colocadas en serie. Vale. Para qué? Porque cada unha delas únicamente ten 1,5 voltios, igual que estas. Te levas trangallada nos bolsillos. Hombre, claro, é que... Estás preparado, un sitio tan importante, pois hai que traer un Eu pouco de quero todo. ver a luz, quero ver a luz. Bueno, entón, que facemos? Pois nada, é dicir, temos isto conectado en serie, é dicir, temos pois o cobre conectado ao zinc, o cobre ao zinc, e así sucesivamente, e agora, pois vamos a comprobar a ver si Baixa de luz, compañeros, por favor. Baixa de luz para ver... Aí está, baixa de luz para que se vexa isto. Bueno, ese xa se acendeu. Logo, se queremos acender este, pois facemos o mesmo. Pois tamén se acende. Non sei se ve suficiente. E logo, este que temos aquí, pois tamén se acende. Aí está. Volvemos a acender o medio. Que é o que me sube. Non deslumbra, non... No, Pero quer decir, bueno. luz dá. Sí, quitaría unha das pinzas. Ao mellor non dá para ver en toda a casa, pero... Bueno, pero Un bueno, piso para empezar, pequeno. pois non está mal. Piso pequeno, moi ben. Tú que enseñas? Pois eu ensino tecnoloxía no Instituto Rosalía de Castro, que é de Santiago. Tes vos alumnos, vos alumnas? Por suposto, un alumnado aí extraordinario aí no Rosalía. Ese é o mellor que lles pode pasar é ter xente con tanta ilusión de enseñar como a ti, que foi a sorte que tuvemos algúns de ter profesores e maestros como a ti para poder chegar a algún sitio na vida. Aplauso grande para Tino! Vamos co convidado. Que hora é? Van ser as 10:30. Bueno,